Ribeira está de estrea. A partir do vindeiro luns contará con nova páxina web. A súa creación foi posible dentro das accións enmarcadas na EDUSE máis Ribeira Atlántica 2020, sufragada nun 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. Ademais dunha imaxe renovada e moderna, inclúe importantes novidades, integrando os diferentes portais dos organismos municipais para dar unha maior comunicación coa veciñanza, ademais de gañar en inmediatez e promover unha maior participación e transparencia. Unha web institucional con contido de calidade, unha interfaz amigable que permite unha navegación fácil e intuitiva, axeitada aos tempos nos que estamos, así como un apartado de suscripcións e noticias para que toda a información que lle chegue puntualmente á nosa veciñanza. Que está pensada en usuarios que non teñan grandes conocimientos, máis que non teñan, que non necesiten, pero tamén hai unha cousa que nós temos presente, non? Creo que temos un 100% prácticamente de personas que teñan un móvil. Por iso é importantísimo que a través de esos teléfonos smart pois podamos dar precisamente todo o que ao final o Concello pode ofertar en todos os niveles. A nova web municipal contará con acceso directo á sede electrónica, unha caixa de correos para incidencias ou mesmo unha axenda de eventos e actividades, ademais da posibilidade de realizar enquisas online. En definitiva, converter a web municipal no principal eixo de comunicación de toda a información que pasa no Concello, ademais de servir de vía para a realización de todo tipo de xestión, os 365 días do ano. Aproveitouse tamén para presentar a nova web de turismo, que contará tamén cunha imaxe máis moderna e atractiva, na que se incluirá multitude de imaxes e información detallada de interese para os veciños e visitantes, respecto ao gran potencial natural e cultural do municipio. A web do turismo de Ribeira nace como espazo vivo de promoción turística, polo que pretendemos mellorar a imaxe e o posicionamento de Ribeira como destino de referencia. Estamos seguros que esta nova marca web ou esta nueva guía turística ten unha destacada carta de presentación para Ribeira.